Para engadir o pé de páxina temos que facer o seguinte. Aquí arriba, nesta lapela onde pon propiedades, premes nela, e unha vez aberta, comprimentas o seguinte campo. Podes pôr aquí, se queres, o autor, podes pôr a licencia, tamén lle podemos pôr, pero neste caso que se trata de pôr o pé de páxina. O pé de páxina que ímos a pôr neste caso, pois, o meu nome, por exemplo. Podes por diante, se queres, autor, é o que se vos pide na tarefa, e antes de sair de aquí, desta páxina, damos a guardar. Salxe configuración guardada, damos OK, e comprobamos se está ben. Para verlo, vamos en ferramentas, a previsualización, e se está ben feito, debería nos salir o pé de páxina que acabamos de pôr en todas as páxinas. Aquí o vemos, outros Norbertos, e lle damos outra páxina. Sabes que en todas as páxinas pois nos sale o pé de páxina que se pedía. Aquí abaixo.